Os que comen fora ben o saben. O prezo do menú do día encareceu este ano, en concreto un 1,5% pola escalada dos prezos dos alimentos. Pero en Galicia o menú do día máis habitual anda polos 14 euros, uns 20 céntimos máis barato que a media estatal. As comunidades onde sai máis económico comer de menú son Canarias e Asturias, a veciña Asturias, uns 13 euros pagan ali de media. As máis caras, arredor xa de 16 euros, pois Euskadi e as Illas Baleares. Os hostaleiros din que tratan de conter o máis posible os prezos, porque teñen cada vez máis competencia nos pratos preparados. Carlos. O menú desta rúa, en pleno centro de Vigo, ofrécenos ata 4 restaurantes que ofrecen menús do día. A patronal da hostalaría alerta de que é unha fórmula que agora mesmo está en risco pola competencia dos pratos preparados, sobre todo nas grandes superficies, e tamén pola suba dos custos. Aquí, de momento, manteñen os prezos medios, entre 12 e 15 euros. 12 euros, bebida incluída, neste restaurante, 15 xusto en fronte. A media en Galicia son 13 euros e medio, das máis baixas de España. No último ano día patronal, 7 de cada 10 locais subiron os seus menús do día. Esta vai a ser unha ensalada, vale? Que lleva pasta. Pero realmente hoxe é o día do cocido. El café subió un montón, los huevos han subido un montón, el aceite, cuando estuvo en precios de máximo, era una locura. E tamén aumenta a competencia desta nova fórmula, a comida de supermercado. Aquí os menús para levar ou para xantar in situ poden custar a metade. Hubo anos que estuvimos 5, 6, 7, 8 anos sin tocar o precio, pero ahora casi todos os anos temos que tocalo, porque é imposible resistir. Aquí resisten cun menú mixto, comida caseira para levar. Venden ata 50 cada día. Hay de primero unas lentejitas vegetales o unos espaguetis salteados con verduras. Y luego un pollito estofado, que va con verduritas. Pues este de aquí es el pollito a la jardinera. La gente lo entienda, no subimos los precios porque nos gusta a nosotros subirlos, es porque el mercado lo demanda, hay que subirlos porque no nos queda otra. Y cada vez esto se desmadra más, los precios cada vez se desmadran más. No bar ou para levar, a tendencia que cociñen por nós está clara. En España vemos cada vez menos isto nas casas.